O presidente provincial Manuel Baltar visitou o xeo colexio de Cortegada co escritor Xose Antón Perozo, autor do conto titulado O País das Augas, no que amosa a importancia da auga para a vida e pon de manifesto a riqueza que posúe a provincia en relación a este elemento. O facemos en Cortegada, que é unha das vilas termais da provincia de Ourense, e ao redor dun, dun conto do autor Xose Antón Perozo, que tamén fala dese vencello, desa ligazón coas augas termais, é unha mensaxe de solidaridade e fundamentalmente de seguir eh vivindo nun momento crítico como da pandemia, tendo en conta a gran sorte de estar nunha provincia que é unha provincia de natureza, unha provincia medioambiental. Eh lendo estes postulados que sen dúbida van a representar moito para estas cativas e estes cativos. Foron máis de 7000 escolares os que participaron neste proxecto que se desenvolve por sexto ano consecutivo deseñouse unha proposta de actividades e traballos recollidos nun programa destinado aos docentes, así como unha guía do profesorado con todas as pautas que precisan para traballar cos libros que recibirá o alumnado. Donde temos tanta agua que en moitos casos non a valoramos ou non se valora, nos quixemos que a rapazada, a este, o, o alumnado, pois eh, consiga ou se achegue ao mundo das aguas a importancia que teñen e sobre todo unha cosa que prácticamente non se enseña en ninguna parte e é que o planeta ten a mesma cantidade de agua sempre. A agua que, es, que se esmaga volve outra vez a nós pois, despois de depuracións, despois de cada naturaleza limpia e tal, pero a, xe, a rapazada cree que a agua ven dos mananciais e que os mananciais son eternos. Con asombro inusitado O alumnado do CEIPO, Tero Novas, está de sobra concienciado da importancia das árbores e a auga. De feito, fai dous anos, gañeron un concurso convocado pola Deputación da Coruña ca canción Quero ser unha árbore, totalmente composta por eles. Quero ser un árbore, sentir